Sostendo a vida. Persoas coidadoras. A quen coidas? E coido as miñas fillas dende o momento que naceron, e coido da miña nai dende a pandemia, xa levaba anos. Claro, agora cada vez está peor. Coido a miña muller, que se chama Julia, e ten Alzheimer desde hai 22 ou 23 anos. Hoxe non se move absolutamente para nada. Casualmente, hoxe cumple 80 anos, o 10 de maio. Fonlle dar un par de besos, canteille cumpleanos feliz. Chegou a rapaza a traballar, foille cantar cumpleanos feliz, darlle un par de besos tamén. Tengo a mi cargo a mi hijo Hugo, que hace 5 años ahora en agosto, y es un niño con unas necesidades especiales. Yo ya me crié con una tía abuela, primero me cuidó ella a mí y después pues la cuidé yo a ella, que tuvo una demencia, y ahí empezó un poco mi rol de cuidadora de personas dependientes. Cuido a mi madre. Mi madre tiene Alzheimer, ahora tiene 80 años. Nos fuimos a vivir con ella cuando en el 2019 murió mi padre, y entonces mi marido y yo y mi hija, que tiene ahora 11, pues nos fuimos a vivir con ella. Tengo un hijo que en estos momentos tiene 18 años, tiene una discapacidad física, es una discapacidad que tiene de nacimiento debido al parto prematuro, y lo que le impide es la movilidad en cuanto que no puede andar. Son Paula, son nai, ante todo. Deixei de traballar para ter fillas e para asumir todos os cuidados, e cando son todos absolutamente. Son nai de Pablo, que é unha crianza que ten 6 anos e 8 meses. E agora estou cuidando a miña filla. Fai un ano xusto morreu a miña abuela. Estuve tamén durante o tempo que foi dependiente cuidando dela. Estoy en pareja con 2 niños, cuido a los 2 porque estoy separada de ambos padres. Desde os 23 anos que me casei, primeiro dos fillos e logo das persoas maiores. E non só o que eu busca, sino que a vida vai te levando. Ahora mesmo non ao 100%, pero sí que colaboro con meu irmão. Pois neste momento coido o meu fillo Mateo, de 9 anos. Desde fai 11 anos que teña maior, dedícome a cuidar das cativas. Cando casei con meu marido, díxene que quería 2 fillas e que por 6 anos cuidaría as fillas. Que é coidar? Cuidar a alguén é ser capaz de conectar con unha persona de tal xeito que sintas as súas necesidades como propias e cubrilas e despois recibir un amor incondicional, un nivel que non o coñeces se non o vives en primeira persoa. Pues ayudar a una persona a valerse por sí mismo en todo lo que él no llega a hacer. Pues en sus manos, sus piernas, cuando él las necesita. Consiste en olvidarte de ti mesmo para asumir que outra persoa, sobre todo os primeiros anos de vida, esa persoiña é o prioritario, que hai que alimentala, que hai que darlle todos os cuidados, que se chora hai que saber por que chora, que si hai que cambiar un pañal, hai que cambiar un pañal, que si hai que vestilo, hai que duchalo ás tantas da mañá ou hai que ir a urxencias con el, hai que facelo. E el prima por encima túa durante uns anos. Creo que nadie, hasta que no sabe realmente lo que es, no tiene ni idea. Es más, creo que hasta a nadie que esté relativamente cerca, muy cerca, o te ayude, tampoco tiene idea de lo que es. Non hai un patrón para dicir eu cuidei a este, xa sei cuidar. Non, porque o outro vai ser distinto. Empatía, antes que nada. Empatía e cubrir as necesidades. Claro, como dicíamos, non todos os enfermos teñen as mesmas necesidades. Non todo o mundo temos, eu tamén fallo, que tampouco non fixen estudios, nin moito menos, pero vai un pouco o razonamento, a psicología, como queiramos chamarlle, da persona que poida poñerse un pouco no sitio do que está mal. Para mí o cuidado é moi importante, é moi duro, pero é que é un ciclo da vida, é unha etapa que toca, e se morren de repente tampouco che gusta, é que non podemos elegir, é que naide pode elegir. Quere unha persona dependiente estar dependiente? Non.
quere unha persona que está tirada na cama con úlceras, quere estar así? Non, naide quere estar así. Non sei, eu para min non é que se o faz desde a obligación, eu penso que non vas a facer ben. E se tes amor por esa persona, ti faz o que quere esa persona. E non te importa. Está ben valorado pola sociedade coidar a unha persoa dependente dentro da familia? Si se xuzga que é como o que se debe facer, pero bueno, está bastante invisibilizado, creo eu. A ver, non ten axuda de ningún tipo, non se fala, non se ve, bueno, non fago máis que queixarme disto, pero ti cando tes nenos pequenos, todo o mundo se ofrece a quedar con eles. E quedoche, ti vas dar un paseo e vas facer a compra e tal. Con persoas maiores non hai ningún tipo de axuda, casi non se fala, creo eu. Está moi invisibilizado. Non está valorado, máis ben olvidámoslo, pasamos do tema, hasta o extremo que os servicios sociales do Concello nunca, en 20 e pico de anos, nadie se presentou ali de servicios sociales para saber como estaba esa persona. Nin o goberno municipal que hai agora, nin o goberno que houve hai 4 anos, nin o outro anterior, ningún, nadie se preocupou de saber como están. Eu penso que nin no meu caso, nin noutro caso. Eu penso que a partir dunha certa edad xa os concellos tiñan que ter unha persona responsable en donde informase a partir dos 80 como vive esta familia. Hai unha relación de habitantes. Ten 90 anos, como está atendida? Está sola? Ten que ir á tenda? Non ten? Eu penso que non se valora en absoluto. O coidador nunca está valorado socialmente. O coidador é aquel gran olvidado que nadie empatiza con él, que nadie se pon no seu lugar, que nadie pensa que en determinado momento necesita desconectar ou necesita descansar ou necesita parar. Está ben valorado pola sociedade coidar profesionalmente? Yo veo que son trabajos que requieren mucho esfuerzo físico y mental y que realmente no están valorados ni socialmente ni económicamente. Eso, desde luego. Tamén é verdad que cada vez que hai menos xente tamén para traballar neste sector, porque é un sector precario, a xente non quere, que quere traballar así. Naide, entonces claro, as miñas fillas non lles digo que se dediquen a isto, eu es que se me dixeran que se queren dedicar a isto, eu es que non fagan. Eu vexo que a larga que vai haber un problema moi grande, que non hai cuidadores profesionales, as residencias tampouco teñen personal, entón non sei quen vai a cuidar. Se fora a miña profesión, tampouco estaría moi valorado. De feito, agora mesmo estou traballando nunha empresa que leva o SAF dun concello un pouco grande e, claro, temos un montón de auxiliares de axuda a domicilio e son traballos que a xente de aquí cada día quere menos, que nos estamos encontrando con que ven persoal de outros países para asumir ese traballo. Os cuidados tradicionalmente son das mulleres e por iso están tan mal pagados, tan mal considerados, porque además isos cuidados considerase que se fan gratis. É un traballo duro, moi maltratado e os homes escollerían outro traballo igual de duro, pero donde cobren máis, que os hai. Ir ao mar, ir ao monte. Que che aporta en positivo coidar? Yo porque hubo ser un niño neurotípico no considero tampoco, no sé, es que creo que tiene otro tipo de necesidades que no tuvo su hermano, pero me aporta la misma satisfacción que me aporta pues cuando yo eduqué a su hermano o cuando criamos a su hermano desde pequeño. Abrir la puerta y ver esa sonrisa. La primera vez que me dijo mamá, por ejemplo, cuando se bajó del autobús, no hablaba, no decía nada, y dijo mamá. Esa sensación es algo que al final te acaba llenando, es algo que te llena. Pues que venga y que te coja la mano porque necesito de ti. A ver, estamos hablando de un niño de 4 años y medio, entonces yo creo que cualquier niño tiene esas necesidades también. Y a mí me aporta felicidad, sinceramente, felicidad, ver esa sonrisa. Sentir que estamos haciendo todo lo posible
para que él pueda llevar una vida, lo que esta sociedad llama normal. Bueno, para mí lo más importante es que sea feliz, claro. Entonces yo veo que si le ayudo a hacer cosas, pues el beneficio es verlo a él bien. Cuando yo lo paso mal, yo lo paso mal. Pois que lle estou aportando educación, valores, fago a reflexionar moito, intento facelo cos medios que teño, intento facelo o mellor que poido, pero poñolles límites ás novas tecnoloxías, pois o feito de poder estar con elas fai que poida educalas á miña maneira. A ver, o amor e, non sei, ela é unha persoa nova, entón estou facendo unha persoa nova e ela xa é unha persoa, entón ela me enseña a min tamén, mira mamá, isto eu vexo desta maneira, isto eu vexo de outra, eu son así, entón ti abre un pouco máis a mente, é unha xeración que ven totalmente distinta da nosa, entón tamén aprendes moitas cousas. Cal é a parte negativa de coidar? En salud para mí y después, a ver, claro, influye en todo, en la relación familiar con mis hermanas sobre todo, ya no digo en mi familia, mi marido, mi hija, pero con mis hermanas yo creo que sí, es la que más, se deteriora muchísimo la relación, sí. Esto pues es a lo mejor un ciclo de la vida que tú no aceptas porque es una persona que tú quieres y tampoco quieres verla así. Es muy duro porque te empiezan a no reconocerte, a enfadarse por todo, no quieren tomar las medicaciones, tú les dices para hacer una cosa y no la hacen. Por ejemplo, en el caso de mi tía, pues a lo mejor había noches que no dormía, se levantaba, se dedicaba pues a vestirse, a sacar toda la ropa del armario. Tú te sientes impotente porque al final a lo mejor ella duerme de día, pero tú de día tienes que hacer otras cosas, tienes que pues hacer la comida, limpiar la casa. Yo era lo que hacía, yo dejé de trabajar, bueno, porque no se podía dejar sola. O deixar a miña carreira profesional completamente aparcada e agora me está costando un mundo reincorporarme ao mercado laboral, ou non ter tempo para min, ten de negativo, ou non encontrar eses momentos para min, para coidarme eu. Coidas por obriga ou por libre decisión? Estou obrigado moralmente, pola miña condición moral, porque tamén a mí me gustaría que se necesitara me cuidara ela ou alguén. A ver, evidentemente uno cuando tiene un hijo quiere lo mejor para su hijo. Y yo tengo claro que lo más importante es que mis hijos pues salgan adelante. Me da igual lo que sean, quiero que sean felices, quiero que puedan salir adelante por sí mismos y que se sepan enfrentar a la vida real al final. Obligación, a ver, es mi hijo. Evidentemente cuando decidimos tener un hijo yo creo que todo el mundo, cualquier padre, ya no hace falta que sea un papá con un niño con necesidades especiales. Cualquier padre quiere o se siente la obligación de poderle dar a su hijo la mejor calidad de vida posible. Yo la quería muchísimo. Yo lo hice desde el amor que le tenía a ella. Fue la persona que me cuidó, estuvo ahí siempre, para lo bueno, para lo malo. Todos mis momentos malos sufrió ella. Yo sentí un apoyo incondicional de ella siempre. Y lo volvería a hacer, la volvería a cuidar. Con sus ojos cerrados, no la cuidé por ningún interés, estoy muy orgullosa de eso, es decir, la cuidé porque la quería. Coido porque teño que coidar, porque son as miñas fillas, é a miña responsabilidade e non queda de outra forma. É algo que se nos impón, sobre todo as mulleres non nos dan a opción de decir si nos gusta, si non nos gusta, si podemos ou non podemos. Nos temos que poder desde todos os puntos de vista. Somos mulleres e as mulleres se nos ten imposto xa dende a propia sociedade que somos nós as que temos que asumir os cuidados dos fillos, os cuidados da casa, os cuidados das familias, tanto a propia como a que non é propia. Gústenos, non nos guste, poidamos, non poidamos, non é xusto, pero é o que nos vemos abocadas. A outra opción é que os nosos fillos, evidentemente, queden sin cuidar. E iso unha nai non o vai a permitir. Que supón para ti a carga mental dos coidados?
reflexionas mucho sobre ella, que el tiempo libre lo dedicas a pensar qué va a ser lo siguiente, qué vamos a hacer, sería mejor que estuviera en una residencia, el tiempo que te ocupa es mucho, qué es lo mejor para ella, eso, entonces está todo el tiempo dándole vueltas na cabeza en ese sentido. A parte para min máis complicada, con moita diferencia, conleva un desgaste mental, emocional e físico continuado e que mantido durante tanto tempo ten unhas consecuencias moi graves, porque en ningún momento podes desconectar, pois eso, estar cubrindo as necesidades dunha personiña, bueno, agora ten 9 anos, pero eso mantido no tempo, cando tes falta de descanso, falta de axuda, económicamente non eres independente, pois é unha carga, unha falta de autocuidado impresionante, e é claro, é que chega un momento que tú sin autocuidado non podes coidar, entonces ao final pasa unha factura moi importante. Supón pois un desgaste, non sei, ver que non eres capaz de disfrutar das pequenas cousas como era antes, porque estás sempre en alerta, sempre pendiente, sempre hoy mañana tienes non sei que, tienes que chamar al dentista porque hai que, non sei, é todo, en todo. Todas as cousas, necesita, non sei, a época de texto, pois tens que estar pendente da solicitud, sempre todo eso, absolutamente todo que ten que ver con Mateo fago eu. Supón estar cargada mentalmente o 100% do tempo, supón pois, menos descanso, estar sempre pendiente de todo, aínda que estás traballando, estás pendiente de si deixei de comer, si hai que ir a tal sitio, si hai que recoller a todo. E ao final a carga mental nos enferma. E pasados os anos, pasado 13 anos, a min ahora mismo o corpo está me dicindo basta. Si ti o estás facendo moitas veces por vocación ou porque dis alguén ten que facelo, é unha persona máis cercana ou que sexa, acabou o día, pero non se acabou o estar pendiente. ¿Cómo te sientes tras un día coidando? Agotada, a nivel físico e a nivel mental, agotada, e depende do día, porque son nenos e os nenos teñen días maravillosos e vos que simplemente te agotan físicamente e teñen outros días que a nivel psicolóxico é brutal, a carga é brutal. Claro, días enteiros non me tocou nunca, porque pola mañá traballo e pola tarde tal, pero acabas reventada. Quero dicir, de non ser capaz de seguir unha conversación, non poder poñer atención a cousas, o mellor chegar a casa e con meu marido que me dé un recado, e que sei que non me vou acordar do que me está dicindo. Sei que me teño que acordar e que son incapaz de acordar. Ou ir ás nenas que me contan como lles foi o día de forma normal, quero dicir, a ver, son ruidosas, pero non son especialmente, sabes, normal, é que non quero oíla. E sí quero estar con elas, pero estánme queimando, necesito non oír nada, non... Pero claro, non podes, non lles podo explicar a elas, non me fales, despois de non verme todo o día. Si de dicir ao meu cerebro non dá para máis, pero tes que, non sei como, e dicir, pois xa está, e hai que seguir, claro, non queda outra. Esperas compensación polo teu labor de coidados? Espero que as miñas fillas sexan felices e espero que sexan bons seres humanos e boas persoas. Vai a ser a miña recompensa, como o legado que deixo a través delas. Que elas sean capaces de empatizar co resto da xente, que sexan capaces de coidar e axudar a outras persoas, que fagan un mundo un pouquiño mellor. Non, espero as miñas fillas comigo, que elas recorden que mamá estivo con elas, que mamá ia á praia, que mamá xogaba, que mamá estaba sempre ali. Eso sí, espero delas que recorden iso, que tiveron mamá sempre ali. Debería estar pagado o labor de coidar a fillas e fillos ou familiares dependentes? Claro, non sabería dicir nin por qué nin como, pero sí de alguna maneira. Tanta xente sacrifica a súa carreira laboral para atender de que unha persoa teña un bon traballo. Normalmente o home e a muller que dá na casa, cuida dos fillos e demais. Todo ese traballo vale moitísimo diñeiro e ninguén o paga. E xa non é que non se pague, non se valora o máis mínimo. Meu pai sempre dicía, ata hai que ter sorte para morrer. É dicir, ti morres maior porque che dá un infarto e non pasou nada, pero morres encamado anos e anos e iso é un gasto tremendo, en diñeiro e en tempo, e saúde dos coidadores. Iso non se valora, non se paga, non hai nada, entón depende da sorte que teñas. Entón é moi difícil que a xente poida valorar iso.
Sí, eu non estou facendo por cartos, nin o fixen aos que cuidei anteriormente, pero creo que sí, porque che impide tamén de facer a túa vida privada si podes como che dé a gana, ou ben tamén, porque que fíjate, eu dependo da pensión do meu home, pero eu de por mí non tería nada. Despois de estar aí anos, sabes? E anos, xa digo, non tanto cuidado, pero sí permanente. Non tes nada. A ver, teño satisfacción que, como dixen antes, que non me arrepinto, pero... Yo creo que sí, pero bueno, porque yo realmente he renunciado a trabajar la jornada completa, porque por las tardes, cuando Pedro estaba en casa, tenía que ir a fisioterapia, piscina terapéutica, a clases particulares o de refuerzo, y claro, no tengo quien me eche una mano para estas cosas, porque es verdad que el resto de la gente o está trabajando, y mi madre ahora también con la edad que tiene tampoco puede con él. Porque claro, ellos van a más, uno y otro, en edad me refiero. Entonces, para todas esas cosas tengo que estar yo. Entonces yo sí que realmente veo que esa jornada que yo me estoy perdiendo por cuidarlo a él, pues sí que debería de estar pagada. Consideras suficiente a axuda da administración ao teu labor de coidados? Está fallando totalmente porque é o que digo, intentei varias veces que me deran, agora teño solicitado unha axuda, dicen, neste caso a Xunta, que dá unha axuda a quen cuide o seu familiar, e como eu non quixen a axuda personal porque non me resolvió os problemas, piden a axuda, pero xa pasaron os 6 meses que hai de plazo e non fan caso, porque entonces era eu que podía pagar unha persona aparte para que me dera un día libre, poder eu descansar ou dormir tranquilamente, porque eu de cada 2 horas teño o reloj despertándome. Hugo tiene unas necesidades especiales y lo que nosotros queremos es poder llegar pues a darle la mejor vida posible para él y sacarlo adelante en todo lo que podamos. Pues eso supone evidentemente unos gastos. No encuentras tampoco todo el tipo de ayudas pues que realmente necesitas a nivel administrativo. Sí que es cierto que hay mucha gente que no lo sabe, hay muchas ayudas de la Xunta, bueno, becas escolares, que todo es un gran apoyo. Yo siempre lo digo porque tengo hablado con algún papá que tiene algún niño con alguna necesidad de estas y dice, ¡buah, pero claro, es que es mucho papeleo ya, pero es que es para nuestros hijos! Yo sí que es cierto que solicité todas las ayudas posibles que tuviera para mi hijo, pues para dar una mejor calidad de vida, me refiero, para pagar esa logopeda y esa psicopedagoga que igual yo no podía pagar de mi bolsillo. Porque al final el día a día y la vida real todos sabemos cómo es. No es ya solo pues pagas una terapia, es el desplazamiento, es el tiempo que inviertes en eso, es pues todo lo que conlleva, todos los gastos que conlleva y demás. Pues hay mucha gente que no sabe que nuestros hijos tienen unos derechos, que no estamos pidiendo nada que no les pertenezca, que todo eso que estamos pidiendo son sus derechos para poder ayudarnos a sufragar esos gastos que igual una familia de a pie, una familia común como nosotros, pues que igual no tendríamos la posibilidad de hacerlo. Hai personas con un grado 3 con unha dependencia moi grande e non teñen servicio, nin teñen servicio, nin les dan unha axuda económica e mellor pues, teñen que estar gastando e vendendo ou ás veces non hai e teñen que sobrevivir como poden. Para min as administracións funcionan mal. Ahora mismo ellos necesitan fisioterapia, necesitan un tipo de cuidados específicos que ahora mismo el Sergas no los asume, porque ellos a los 6 años de edad les dan el alta, te dicen que necesitan fisioterapia, pero no te la incluyen dentro de la seguridad social, vamos. Y entonces ese dinero que yo realmente tengo de dependencia, que yo podría estar pagando un cuidador, sí que es cierto que lo quiero hacer yo, pero es que ese dinero es el que yo realmente tengo que destinar a ese tipo de cuidados suyos. Ahora mismo nosotros estamos cobrando lo máximo, que son 526 euros, y de ahí tengo que pagar la fisioterapia, tengo que pagar la piscina terapéutica, el resto de cuidados. De ahí no puedo pagar a una persona realmente que a mí me ayude con estos cuidados, aunque solo sea 1 hora al día, para que tú no tengas que hacer esas mismas tareas por la mañana y por la noche, sábados, domingos y días de semana. Y yo, por ejemplo, Pedro lleva cobrando la dependencia desde el año 2009. Pues ahora mismo la dependencia estamos cobrando 300 euros menos que cuando empecé a cobrar la dependencia. Y eso no debería de ser así. A población vamos a mayores.
non sei consciente onde chegarei eu cos meus anos ou tal, pero son consciente que xa son maior. Hai moitos maiores, pero moitísimos. E como fai, por exemplo, cando estaba criando os meus fillos, que pedíamos máis colegios, porque sobre todo na idade maior eran moitos por aula e todo iso, e pedíamos máis colegios. Ademais, había aulas fora dos colegios, incluso en baixos e todo iso, pedíamos colegios. E agora teñes que pedir centros de día, residencias e todo iso, porque habemos moitos maiores. Ainda que eu son maior, pero o día de hoxe, se me faran para ir para unha residencia hoxe, pois quería estar libre, non che vou dicir o contrario, non? Pero sí quería ter un sitio para ir, porque tamén eu, a ver, imagínate, un pouco podo me poñer dependiente, que non lles podo dar esa carga aos meus fillos, nin a poden coller, porque teñen o seu traballo, e non poden deixar o seu traballo, porque é a súa vida, eu voume, entendes? Entonces, de que nos vale o sacrificio de preparar os nosos fillos para que eles poidan traballar, a defenderse, que para iso para que os preparamos, para que logo enfermanse os pais e que teñan que deixar o traballo de que viven, e teñen as súas familias. Entonces, eu creo que tanto centros de día, dependendo de como esteña a persona, ou de como os seus familiares teñen a posibilidade de poder estar con eles. E residencias, bueno, é que iso é clama o das residencias que non haiba, porque unha veciña cerca da miña casa e puxo o seu home moi malo, ela non podía, non era capaz ela sola, e nin privadas había. Tiña que esperar entre 2 ou 3 meses para as privadas, e logo, si era un período corto, porque como dicía ela, os precios que teñen son inasumibles, os máis ou menos que somos en general. Uns cuantos poderán a pagar, pero 2.500 a máis barata a 3.000 euros, iso non está ao alcance de todo o mundo. Entonces, é como ciudadanos de primera, ciudadanos de segunda. Ahora, de cuando dejó el cole a que pasa a un centro de día, cambia mucho la situación y eso no lo entiendo. No me quejo, pero no lo entiendo porque el niño al final sigue siendo igual de dependiente que antes. Entonces, al tener todo, ahora no tiene nada y lo poco que tiene, lo tiene que pagar. Entonces, ese contraste me choca porque al final no es un niño que ahora termina el colegio y puede ir a trabajar o tiene otra vida. No, eso sigue siendo un niño dependiente que no puede trabajar, que tiene que estar en casa. El centro de día tuve que esperar por él mucho tiempo y creo que tuve bastante suerte que le tocó una plaza aquí en Cedeira, porque si le tocaba en Ferrol o aquí en Cedeira no quedaba, me tenía que hacer cargo yo de llevarlo y traerlo. Creo que todo eso hubiera cambiado bastante mi vida. Sería imposible y el niño no puede estar todo el día en casa sin hacer nada. Te quitan esa paga, bueno, por más que empieza, claro, a tener su pensión, tiene que pagar de su pensión, tiene que pagar el colegio, tendría que pagar el transporte, cuando antes lo tenía todo. Mira, eu, no meu caso, non? Eu teño unha filla que ten unha discapacidade reconocida e a verdade é que tanto a parte social temos unha boa axuda e a outra ten altas capacidades e tamén temos axuda. Non queres ter fillos fora do estereotipo, pero se tes, eu penso que sí que hai unha axuda. Podería ser mellor, pero sí que está ben. Pero se tes fillos normotípicos, non hai esta axuda e necesito igual. Que gastos implica coidar a unha persoa dependente na familia? Costa moito unha persona contratada hoxe cerca de 2.000 euros co sueldo mínimo, pero botase en casi 1.300 euros eso de sueldo, despois tes a seguridade social, despois teño que pagar á noite unha persona particular que me vai a lavala, a axudarme a lavala, porque senón é moito o traballo que non dou feito. Ves cerca dos 2.000 euros mensuales. Eso en cuidados, despois a parte de todo o que tes que, porque tes uns gastos en farmacia, non paran 300 euros cada mes. Tes que comprar todo. Si guantes, si toallitas, si sabanitas de salvacamas, o único que che dan a Seguridade Social son os pañales. Si cremas, porque tes que cuidar moi ben a pel, se aceite de almendra para botar os talos e os pés, pois aí tes unha serie de gastos, súbiche a 2.500 euros cada mes. Como é o papel das empresas na conciliación familiar? A min o que máis me costa é conciliar a vida laboral coa vida personal. Sí que me gustaría que as empresas foran máis consecuentes e máis amables tamén cos pais que están na miña situación ou na situación na que non teñen o apoio da familia ou tal, porque se as dúas partes se portan ben, non perde nadie porque eu non cumpla
un día as 8 horas de traballo, o outro día non poida ir porque está a nena enferma. No ámbito laboral sí que creo que nos queda moito por percorrer e mellorar no tema dos cuidados das crianzas. Que pasaría se a maioría dos homes se incorporasen ao coidado das fillas e fillos con corresponsabilidade? Vou empezar falando de cando nacen as criaturas, porque se igualaron as semanas de cuidados. Penso que a idea é que as nais poidan cuidar, porque as criaturas precisan estar coas nais e os pais atender as nais. Despois, si, as criaturas precisan outras figuras, non? Pero a longo prazo, penso que se incorporan implicaría certa liberación para as mulleres en canto a carga mental. Sí que está sonando fatal, pero non sei se os homes algún día serán capaces de incorporarse aos cuidados de xeito pleno. Bueno, eu creo que sería quizáis o cambio máis radical que podemos, porque viviríamos nunha sociedade infinitamente máis sana, máis respetuosa, donde teríamos unha saúde mental infinitamente mellor, tanto mulleres como homes como crianzas, e polo tanto, pues, as seguintes xeracións virían con un exemplo maravilloso. Todas as persoas poderíamos vivir con algo de tempo sin esa carga, pois esa carga ten unhas consecuencias moi serias, é cuestión de tempo, hai a xente que lle afecta antes e, por tanto, físicas como mentais, o sea, é unha cuestión de que é insoportable manter unha carga tan alta durante tanto tempo. E, sin lugar a dudas, sería unha revolución, vamos, porque ao final é unha cuestión tamén de respeto, estás dando unha lección, non sei, eu creo que con unha xeración de unha educación respetuosa e unha corresponsabilidade real, teríamos un cambio radical a nivel social, vamos. Non sei, eso soñar mucho, pero vexo, porque ves a diferencia dunha familia onde a carga está na muller e nunha familia, que conozco algunhas, que funciona a corresponsabilidade, e é real a corresponsabilidade, que esas familias están anos luz, e as crianzas tamén están anos luz. Entonces, se eso pasa nunha sola familia onde se ve a diferencia, como podría ser a nivel social se eso se multiplicara? Non sei, vamos, eu, dende logo, creo que sería maravilloso. Sería tan chulo. Sería maravilloso. O sea, que eles decidiran asumir ao mismo nivel a súa corresponsabilidade sería iso maravilloso para todos. Para eles e para nós. E para os nosos fillos, que tamén ganarían. Penso que sería unha sociedade máis equilibrada, sí. Hoxe en día eu vexo moitas mulleres, como a min, dun lado para outro, e aos homes ves, expertanse, van ao traballo, mentre a muller xa despertouse, xa pus unha lavadora, unha secadora, a merenda do cole, non sei que, e sai para o traballo. Eles despertos e toman o almorzo e se van. A cabeza non está para outra cousa. Eso sería algo máis equilibrado, sí, e as mulleres estarían un pouco máis relajadas. Cambiaría radicalmente, porque entenderían xa non polo mellor que estarían moitas mulleres, mellor de ter iso, máis saúde mental, máis paz, máis tranquilidade, pero entender, bueno, que temos dereito a descanso, a ocio, a tal, que todo o que costa acordarse de todo iso, repartir a carga mental, porque, claro, é dicir, isto de eu vou ao banco, eu fago a compra ou tal, mándame un WhatsApp para acordar. E dis, que se me teño que acordar de dicircho a ti, xa o fago eu, que iso, pero todas esas cousas é que un traballo inmenso, e xa só o feito de que non o vexan fai non moito máis grande, porque aínda o menosprecian ou o minusvaloran. Se cambiaran iso, entenderían moito máis, xa deixaríamos de ser unhas locas histéricas, porque igual eles tamén terían un pouco de locura na súa cabeza. Ou non, bueno, estaríamos máis equilibrados todos, supoño. Non sei se é un caso excepcional que os pais se involucren no coidado 50-50, como é o meu caso, pero penso que sería máis amable, a sociedade máis amable. Como un exemplo de non cruzar en rojo cando hai nenos diante. Se ti tes interiorizado cos teus nenos que non se cruzan en rojo, cando non estás cos teus nenos tampouco o fas se hai nenos diante. Sabes, como sociedade sería, penso que máis amable.